Ben, chegados a este punto, imos continuar facendo unha breve explicación da illa, da súa historia negra, do que significou aquí o cárcere franquista. Como dicía, a partir de outubro de 1936 e ata marzo de 1943 pasarán por esta illa aproximadamente uns 6.000 presos. No momento de máxima saturación chegou a haber uns 2.500. O edificio que temos aquí detrás, este grande edificio imponente, ao igual que a maioría de todos os que se encontran na illa, evidentemente hoxe en día rehabilitados, foron construídos como lazareto marítimo no século XIX e utilizados a partir de 1936 como cárcere. Este concretamente era a residencia e, por tanto, a vivenda do director e dos oficiais. E das oficinas. E as oficinas, exactamente. Era un clave onde se encontraban as oficinas. Sí, está baixo. O edificio que temos máis adiante, ese edificio de dúas naves laterais, foi a cociña da prisión. Mas nesta cociña tamén tiveron que albergar a numerosísimos presos de moita idade que o goberno franquista decidiu a finais de 1938 traer para aquí. Presos vindos de todo o Estado español que superaban os 60 anos de idade. Concretamente chegaron a morear nesta illa a 1.000 presos destas características. Ante os problemas de saúde que viñan acarreando, a súa elevada idade, había presos de máis de 80 anos, imagínense, hai 75 anos presos de 80 anos, a expectativa de vida era moi diferente, e sobre todo as inclemencias do tempo da illa, a humidade da illa, fixeron que máis de 300 destes presos acabasen mortos, non? Moitas veces no peirao de San Simón, nos peiraos de San Simón aparecían entre 10 e 12 corpos todos os días para seren levados a enterrarse a Vigo. É un edificio tamén onde a historia pois deixa a súa pegada, non? O seguinte edificio, agora os poderán ver todos, non? O seguinte edificio funcionou tamén como lugar de acollida de presos, sobre todo daqueles presos que chegaron unha vez caída a frente norte de resistencia, presos que viñan do norte do Estado, de Asturias, de Cantabria, de León, estiveron presentes nese edificio. Aparte tamén era o lugar onde se aloxaban aqueles presos que axudaban nas tarefas administrativas na prisión, non? A parte sur da illa, a parte que dá contra a ponte de Rande, ten tamén un simbolismo especial, porque foi o lugar onde a uns centenares de metros, a partir da caída da frente norte, se instalará un gran navío vasco chamado Upomendi, que chegou a ter no seu interior a máis de 600 presos, nunhas condicións totalmente infrahumanas, precisamente como castigo, e ademais foi no momento de máxima saturación de presos na illa, non? Chegados a este punto, e antes de pasarmos a illa de San Antón, eu quero que tanto Ildefonso como Heriberto nos deixen aquí as súas palabras, nos deixen constancia do vivido nesta illa, do pasado nesta illa. E ademais aproveitaremos para que poidades visitar, digamos, durante uns minutos aqueles lugares que desexedes. Tamén vos comunico que na capela se encontra a exposición de Xurxo Lobato, Os rostros da memoria. E posteriormente, daqui a uns minutiños, pasaremos ás intervencións na illa de San Antón, en que previamente tamén se dará unha breve explicación do significado da illa pequena, non?
como dades conta, estas son dúas illas, San Simón e San Antón, unidas por unha ponte. Entón, Ildefonso, eu quería que nos fixese pois un breve comentario, bueno, breve ou non tan breve, vostede decide, do que foi pois a súa estancia aquí nesta illa como recluso republicano, non? Buenos días a todos. E supoño que todos serán familiares dos que estuveron aquí comigo, que moitos deles pois menciómonos aquí e recordos perfectamente. A memoria agora vai desaparecendo. Eu cheguei aquí o días 2 de noviembre do ano 1936. Viñamos dous hermanos. Meteronos nunha daqueles edificios que están ali abaixo. Había unha fila polo lado e outra nota, e vin tocou unha fila do centro. É claro, a ver, fala. Unha parte dábame a cabeza cos pés do outro. Entonces a min tocoume que debía ser un pouquiño grande, que eu non quería molestarme, pero el non podía encollerse. Estábamos apiñados que tiñamos como 45 centímetros como máximo para cada un. Nós trouxemos un colchón de 90, porque tiñamos unha presión da estrada, e sobraba colchón para os dous, porque se daba a volta a un, tiña que dar a volta a outro, porque estábamos tan apiñados que era imposible. Bueno, pasouse aquela noite pois sin dormir, ca impresión de vir para aquí, que foi unha cousa que non se esperaba, e a mañá pois tocou unha diana, levantámonos e formámonos todos. E recordo que veu un preso, porque aquí a administración estaba na man dos presos, porque os oficiales que había ao mellor sabrían moitas cousas, porque un deles dedicábase a tratante de ganado, outro era un maletero nunha estación de transporte, bueno. Entonces contábanos o preso, e dicíalle, están todos. Un oficial na máis que como unha momia. Bueno, íbamos a tomar o café. Tomábamos o café e despois salíamos pola isla. E bueno, podíamos sentarnos, podíamos estar tranquilos, pero había outros problemas que ao mellor non eran tan materiales como morales, porque despois viña un padre nieto, primeiro búa, que todas as noites sacaban 2 ou 3 e aparecían en Redondela, na carretera que vai ao Porriño, que según referencias pedíalle cartos á familia e despois puñouse en libertad, pero a libertad era con un par de tiros ali en Redondela, nos altos Redondela. Entonces, pois todo o mundo estaba encollido porque non sabía quen lle tocaría. E foi a época de búa. Despois prenderon a él, pero sempre había problemas, porque viña a policía e levaba a Pontevedra para tomar declaración. Cando viñan de Pontevedra xa viñan pois todos disgustados porque vían os cargos que tiñan. Porque hai que partir dunha base de que o tribunal que o xulgaba ou que non xulgou non nos conocía, xulgounos polos informes que partiron dos pueblos. Por lo tanto, a responsabilidade directa de todo o que pasou non foi do tribunal que nos xulgou, foi do pueblo, porque aproveitaron a ocasión moitos para librarse se cada de competencias. O caso é que hai que decilo, gustará ou non gustará, non se trata de facer esta memoria para ir a unha revancha, non. Faise para que isto non poida ocurrir no sucesivo. Bueno, estivemos aquí, eu estuve aquí, e despois viña o padre nieto a insultarnos, chamarnos o que non é hijos de la pasionara, hai de aquel que non llega a tiempo a ponerse bien con Cristo, le vale a mal no haber nacido. Bueno, barbaridades. En unha ocasión empezou por os mandamientos. Empezou primeiro a amar a Dios, e que vai a falar esta gente que non sabe lo que é amar, se non estarían en pecado mortal como están viviendo. Bueno, barbaridades, pero chegou ao quinto. Bueno, o significado máis grande xa foi o cuarto. El cuarto honrado en padre e madre. Ah, quen é el padre? Eso sí que é unha incógnita, porque aquello era unha...
bueno, non me ven agora a palabra propia para o asunto. E veo o quinto. Están ustedes con os ojos moi abiertos. Pues aí va el quinto, no matar. Pero igual que el campesino va a sacar las malas hierbas del campo, así España tiene que también sacar los estorbos, que Cristo eso lo perdona. Bueno, sigueu así, e tal. Bueno, despois, eu tuve aquí e fun para Astorga, pero antes para Astorga fun para o Pomendi. Botei 20 días no Pomendi, aquilo era imponible, aquilo si era presión, porque ratas andaban por encima de nós de noite. Eu non sei se trouxeron de Bilbao cando veo o barco ou se foron daqui, bueno, aí era imponente. Depois marchei para Astorga, estuve en Astorga hasta noviembre. En noviembre fun para Figueiredo. En Figueiredo pois salín o ano 40, despois do tempo que desde tuverme xa no mes de julio. Pero bueno, pero aquí no Lazareto os oficiales, como digo, pois non tiñan autoridade, porque lle tiñan respeto aos que estaban nas oficinas, porque eles eran alfabetos. E se ao mellor tiñan que dar constancia de algunhas cousas, ao mellor a firma deles xa decía o que era, non? E despois ve un administrador, que ese administrador pois portábase bastante ben, pero a comida pois tuvo de todo, unhas veces máis ben, outras veces máis mal, pero o ano 39 foi cando empezou a fame, porque eran as 4 da tarde e estábamos esperando a lancha de Vigo a ver se ia cunhas latiñas de sardiñas, que recordo que no mercado valía £1, hai que falar da moneda que había naquele entonces. E así dábanos a barra de pan, pero moito xa tiñamos comida porque eran as 4 da tarde. E entón eu marchei. E foi cando disolveron aquí a prisión. Entón a memoria agora pois xa está desaparecida. E nos primeiros meses, cando estábamos apiñados, as noites pasábanlas moi mal. Moi mal porque estábamos que, xa digo, a 45 centímetros, 45, o colchón para os dous sobraba. E despois había o paseo dos mistos, mas durante o día, pois, fin, a veces que eu creo que había, nombraban por turno para barrer, bueno, son cousas xa que non me veñen agora á memoria.